tema e o mellor a maioría de vos estades tamén agardando algunhas orientacións para o vosso labor cotián nas vosas clases. Para satisfacer todas estas demandas, o Ateneo Ferrolán teña pensado organizar esta xornada en dúas fases, unha conferencia e máis unha educativa fundamentalmente adicada á animación e lectura. Temos tamén con nós a Cándido Pazón, que é actor e director teatral, membro fundador do grupo A Farándula e tamén guionista e actor do programa infantil que posiblemente moitos lembredes de hai algúns anos que se chamaba O Campo de Atrás, na Televisión de Galicia. É autor tamén de varias pezas teatrais, traductor de autores italianos e tamén de numerosas pezas teatrais. Imos comenzar con eles, se chega Euloxio con tempo, pois incorporarase. Deixolles a eles falar xa. Empezamos por Pilar. Bueno, eu son a típica mestra en zapatillas. Quero vos decir que eu non veño aquí cargada de ciencia nin nada, sino solamente a reflexionar convosco a maneira de que a nosa escola non sexa unha cousa rutinaria, monótona, que poidamos facer cousas interesantes, que non sean unha causa de dificultades, sino todo o contrario, que nos fagan a nós e as nosas nenas e nenos a escola como que ten que ser, como algo divertido, bo e válido. Por iso, cando me encontrei con isto de teatro e literatura, pois empecé a reflexionar e a decir, bueno, que vou facer, de que vou falar eu? Vou empezar a falar de salvar o teatro, igual que se fala de salvar as baleas. Imos ser, como sempre, os mestres, os que temos que salvar cousas porque están en perigo. Home, pois a mí pareceme moi ben que pola cultura que temos que loitar efectivamente e temos que tratar de que o teatro pois que sexa o que merece, que teña o posto que merece. Pero imos sacarlle tamén un pouco de partido, imos sacarlle pois hasta o último teatro. Vou vos decir pois de que maneira. No mellor pensades que veño aquí a predicar que mañán saiades correndo e que fagades un obradoiro de teatro no vosso colexio. Pois, home, sería precioso, pero a mí incluso me parece como demasiado máxico, non? Así de repente. Entón, que é o que pretendo eu? Pois simplemente reflexionar e pensar que as estrategias que se utilizan na práctica teatral poden valer moi ben para a nosa escola. Entón non se trata de coller un grupo de nenas e nenos e facer un obradoiro de teatro e moitísimo menos preparar un teatro como espectáculo, mover a uns nenos para aquí e para lá según Deus nos dé a entender, para que fagan a típica obriña de fin de trimestre, senón aproveitar as estrategias da expresión dramática tan manida que aparece sempre ali metidiña nun recanto e que, como nos remorde a conciencia, pois bueno, cando facemos a programación da quincena ou do mes, pois a ver, que facemos de expresión dramática? Entón eu móvome simplemente, como dixen antes, pois en zapatillas. Empezo a pensar no deseño curricular e digo, a ver, en educación infantil, que é o que se fai? Que tres grandes blocos hai? Pois hai o da identificación, autoidentificación, coñecemento de si mesmos, hai a identificación, o coñecemento da área que o rodea, é dicir, o entorno natural, o entorno cultural, e hai, por último, a expresión. Entón, digo, moi ben, eso témolo clarísimo todos os profesores de educación infantil. Pero despois, cando chegamos a primaria, pois, quero pensar que non todo o mundo, pero si hai moita xente que se perde un pouquiño nas áreas
e queda así un pouco todo deslavazado, non pensamos na educación integral das criaturas. Eu penso que isto de coñecerse a si mesmo, de relacionarse co entorno físico e co entorno cultural e logo expresarse, é realmente, penso que a columna vertebral, non solamente para os nenos pequenos, sino abrilo despois e que sexa para todo o mundo, para toda a primaria, e para a educación integral da persoa. Bueno, xa non me estendo máis nesta xustificación, simplemente decirvos que unha persoa para expresarse, para poder sacar o que ten para fora, o primeiro que ten que ter é unha conciencia de quen é, unha conciencia do que pode ofrecer e do que ten o seu corpo. Por eso, as técnicas estas, estes xogos parateatrales, ou digamos estes xogos de preparación, van valer na nosa aula para que os nenos e as nenas non sean pois unha criatura así sentadiña, escribindo, sendo pois maravillosos en área matemática, ou maravillosos en lingua, escrita, sobre todo, e, sin embargo, non se sean capaces de andar daqui para lá, non se sean capaces de sacar o que eles teñen, non se sean capaces de relacionarse, e que lles coste falar en público polo menos tanto como me costa a mí. Entón, eu vos propondría que buscarades a maneira de cambiar espacios e maneiras, e que esa clase que hasta agora se lle deixaba para o profesor de educación física ou un día paradinámico que fose, que pensemos que iso que se pode facer e que se pode facer dunha maneira moitísimo máis aproveitable. Que un neno que non diga, bueno, pois en motricidade imos coñecer pois os segmentos corporais ou imos coñecer a lateralidade, senón que buscar uns xogos que en primeiro lugar que fagan, que axuden que os nenos e que as nenas que se sociabilicen. Que, en segundo lugar, que teñan un coñecemento total do entorno no que se moven e que teñan unhas coordenadas espacio-temporais e ao mesmo tempo que se relacione cos demais, co corpo dos demais, que non teña medo ao seu corpo nin ao corpo dos demais. Uns exercicios que se poden facer, unhas sesións para que, vamos a ver, para que perdan un poquinho medo ao ridículo, de desinhibición, bueno, mirando así o que teño por casa e co que eu traballo, pois me encontrei con que non fai falta así acercarse a xente que digas, bueno, pero que eu a quen me vou acercar? Porque non todo o mundo ten a sorte de ter preto dela unha persoa como Cándido, por exemplo, que pode axudar. Bueno, pois hai este libro de Vía Láctea, por exemplo, de Xares, que se chama algo así como xogos, teño anotado por aquí, perdoade, xogos cooperativos para todas as idades. E aquí pois se encontran eses xogos de socialización, de liberación da tensión, de estimulación sensorial e tamén moitísimas cousas que nos poden axudar. Despois de que teñamos traballado isto, porque o interesante é empezar polo pouco, non pensar xa, oye, pois mira, vou montar un obradoiro, me leo media dúcia de libros e xa lles meto todo o rollo aos nenos. Senón que con isto imos lograr un pouco que esa educación sexa integral, que non sexa nada máis que de boli e de papel. E despois de que teñamos feitas estas sesións, que poden ser máis ou menos curtas ou longas, dependendo do tipo de neno ou de nena que teñas, o grupo, pois entón xa é cando podemos meternos a cousas máis difíciles, como xogos preinterpretativos, por exemplo, pois coller un obxecto, a ver, que fago? Pois, a ver, collede un obxecto, pois a ver, que se pode facer con este obxecto? E que empecen aí
a pensar o que se pode facer, e estimular a creatividade, non? Pero incluso dices, bueno, pois agora este obxecto collelo e imos utilizalo, por exemplo, pois como se non fose o que? Por exemplo, pois unha silla como se fose outra cosa calquera, un funil, o que sea, non? Esos serían xogos despois de vamos, a partir dun obxecto. Xogos a partir dun feito real que se poden propoñer, sobre todo canto máis pequenos sean os nenos e que hai que propoñelo. Pois, por exemplo, a ver, imagínate que saes de casa e que perdes un zapato. Pois, por exemplo, que podes sair, ou dun feito imaginario. A ver, que podes facer? Imagínate que estás tranquilamente na clase e de repente o armario empeza a trepar polo teito. Pois é un feito imaginario. Entre todos, pois se pensa, non ten por que ser un neno só, nin unha nena soa, non? A partir de aquí xa entra a palabra. Entón, seguindo, digamos, un manual calquera, se vos é máis fácil, como pode ser este de Irindo, de práctica teatral, que saiu aí pouco, de Lama Pereira e Couto e tal, pois que ven así moi faciliño para a escola, pois podes empezar a facer xogos no que entre a palabra, no que empecen eles a traballar coa palabra. E tamén é moi interesante facer xogos, é moi difícil, desde logo, pero xogos para que aprendan a respirar, que de aí padecemos todos un pouco, non? De non saber respirar e de falar cansámonos moitísimo, porque non sabemos respirar, é dicir, que é unha práctica, digamos, teatral, que vai vir moi ben para a educación integral da criatura, non? E despois, pois, simplemente coller unha frase, ainda que non teña sentido, e declamala. É fácil, pódese facémolo, e facerédelo todas con nenas e nenos de educación infantil, unha frase calquera, por exemplo, pois, que frío fai, por exemplo, o teño sono, pois, decila con, pois, tristemente, ledamente, rindo, chorando, como con frío, en baixo, en alto, etc. etc. Despois, pois, improvisar frases sobre unha palabra, porque sempre que lles poñemos os críos de ciclo medio, por exemplo, traballar con unha palabra sempre lle facemos por escrito. A ver, escribe tantas frases con esta palabra, ou escribe, pois, isto pódese facer en lingua oral, que é unha cousa que temos moi pouco traballado, porque moitas veces é que non se nos ocurre nada. E para traballar en lingua oral hai unha Biblia, Para traballar en lingua oral, todos o leríades xa, non? Casi é obvio falar del, que é a gramática da fantasía de Rodari, e que iso, bueno, é que dá un montón de ideas, de cousas que se poden facer na clase. O que pasa que como Biblia que hai que repasala de cando en cando para que non se nos esqueza, non? Despois, traballar a literatura popular, que hai moitísimo de onde sacar, e se son, pois eso, nenos pequenos, pois con coller isto de Lerias e Enredos, por exemplo, que é tamén coñecidísimo este libro, e traballalo, pois recitando, dialogando entre dous, inventando un montón de cousas, dá moitísima cancha. E despois, sobre todo, que lean, porque mirade, un non pode ser creativo se non ten de onde, necesitan unha cultura e hai que animar a lectura. Eu, cando empecé a traballar seriamente, digamos, en plan de sistematizar, de escribilo e todo eso, na animación á lectura, pegaronme un parche de medo, dixéronme que era unha causa perdida. Eu vos digo que non é unha causa perdida, hai que encontrar a maneira de. Eu, na miña experiencia, sei que se pode animar a lectura e moi ben. Hai moito, fanse cursos maravillosos de animación á lectura. Eu estou traballando en animación á lectura para criaturas que non saben ler. E tíranse os libros como tolos. Pois moi ben, despois de que se lê, de que se ten afección ao libro, de que ves
que... Entonces aí xa hai algo de onde sacar, porque se teñen unha cultura literaria que en nenos pequenos pois poden ser simplemente os contos ou todo isto que hai en todas as librerías. Se hai algo que nos é común na clase, un libro que temos traballado, despois a partir de aí podense facer maravillas, porque oralmente tamén podes escribir e podes incluso escribir despois en diálogos e todo iso, inda que os nenos non saiban moito como escribilo, pero vaste anotando o que che din e tal. Despois, todo iso, pois, podese xogar, non facer unha, volvo a repetir, esa obriña típica de fin de trimestre para presentar, que non é que teña nada contra ela, pero é que moitas veces é todo o contrario do que é a verdadeira práctica teatral, e dígolo por experiencia propia, porque eu xa teño metido a pata, fixen moitas cousas deste tipo que hoxe non faría. Pero ler e despois xogar con eses contos, inventar cousas novas, facelas, eso pódese facer en calquera clase. E despois unha cousa que ten que estar, bueno, nas aulas de infantil se está, pero non esquencela cando estamos na primaria, é o guiñol, os monicreques. Porque, ademais, tanto o guiñol como o teatro de sombras chinesas, como calquera cousa da que utilizamos para disfrazarnos un pouco e para xogar ao teatro, todo iso pois é un campo maravilloso para que se traballe a plástica con sentido, porque moitas veces se nos mete no coco e decir, bueno, pois agora vou traballar con papel maché, e que fagan o que queiran. Bueno, está ben, pero se dis, non, agora vou traballar porque imos facer unhas máscaras para isto, ou vou traballar porque imos facer uns monicreques, pois xa ten sentido, está dotado de contido ese traballo que imos facer. E isto, pois, estaría moi ben facelo, pois, en equipo, porque eu penso que cando se traballa en equipo, que todo o mundo ten moito que aportar, moitísimo. É moi difícil e somos individualistas. As malas, por exemplo, na pública, pois, sempre tivemos moitísimas dificultades económicas e dificultades de todo tipo, distancia das familias e tal e cual, e moitas veces, pois, estás un pouco así deprimido, non te apetece traballar en cousas extras, digamos, pero ao final, se se traballa en equipos, xa non digo, pois, ao mellor, pois, por departamentos nin nada, pero, bueno, por equipos de ciclos e tal, pois se poden sacar moitas cousas. E o que sería xa maravilloso sería sacar ao redor de teatro un proxecto total que se pode facer de colexio. Si é moi grande non, pero si é un pouco pequeno, como é o caso onde eu traballo, pódense facer moitas cousas e tamén ao redor do teatro. E agora, pois, xa vou deixalo, posiblemente fui un pouco deslavazada, porque para a miña desgracia eu non tuve unha boa educación baseada nesto, estou tratando de que os meus alumnos a teñan, pero claro, e nada máis. Ben, Pilar deixounos aquí a súa reflexión da súa bagaxe profesional. Comenzou facéndose a pregunta de se son os mestres ou somos os mestres os que estamos destinados a ser salvadores de, pero ela apunta e recomenda que non debemos de facer as cousas para salvar a nada, sino de que ela entende que a educación teatral pues, pode dar pé a coñecer o propio corpo e a coñecer tamén as actividades que o neno vai a realizar ao longo da súa vida. Ela comentou de que podía ser a columna vertebral para a educación integral e logo recomendounos algúns libros que podíamos ler para a nosa docencia. Comentou que tamén o teatro podía dar pé a relacionalo con moitísimas outras áreas e máis para traballar en equipo. Agora imos dar paso entón ao novo contertulio que se acaba de incorporar, Euloxio Rodríguez Rovival. El é enxeñeiro técnico industrial, pero polo que se lle coñece en toda a xeografía galega é como grande escritor que
Escribe sobre todo teatro e guións cinematográficos, dende que en 1971 recibiu o premio no 9º Festival Internacional de Cine, leva xa recibindo un bon feixe de premios e, desde logo, numerosos recoñecementos, como foi no 6º Certamen Nacional de Cine Amateur en Cartagena, o 2º Certamen de Cine Amateur no Ateneo de Bilbao. Tivo tamén premio no concurso de teatro infantil O Facho, premio a Brente, etc. Se che parece, incorporaste a tertulia xa e non a conferencia como había previsto. Bueno, antes de nada, quero pedir disculpas por chegar tarde, pero realmente as averías non son previsibles e entonces pois foi un contratempo máis dos moitos que tiven hoxe. Por lo tanto, discúlpeme. Eu traía aquí realmente preparado algo sobre teatro e ensino que conectaba moi ben co que se estaba falando. Eu xa falaba máis ben da dramatización, do xogo dramático da dramatización. E entón non sei agora como enfocar a tertulia, estou un pouquiño perdido. Chegache xusto ao principio de todo, non? Prácticamente estaba comenzando, Pilar. Entón, continúa como tiñas previsto e logo, quizás no debate, xa argallamos... Perdón, tiña Sí, mellor... Co vosso permiso vou non ler para non andar divagando. Moi ben. É evidente que nos últimos lustros medrou de maneira significativa a atención e a práctica das expresións artísticas e literarias dirixidas á xente miúda. En moi poucos anos multiplicouse a produción editorial, xurdiron mostras teatrais, ciclos de cine, premios de pintura, etc., así como unha serie de actos ou actividades complementarias con afán de estudio, potenciación ou espallamento. O interese, como era de esperar, chegou tamén ao ensino e a ninguén extraña xa a práctica das expresións artísticas nas aulas ou a súa contemplación, aínda que como materias de segunda na reforma educativa. Foi toda unha conquista, logo dunha longa loita, a prol da necesaria formación integral do neno. Atopámonos agora, pois, nos comenzos dunha nova etapa, se ben moi esperanzadora, non exenta de riscos e dificultades. Dentro da área de educación artística, segundo a planificación da Consellería de Educación, quedan comprendidas as formas de expresión e comunicación plástica, musical e dramática. En esta última vou centrar xa, pois é aquí o que é a que aquí nos xunta, aínda que considero que sería do máis interesante a súa visión global e as súas múltiples relacións con outras artes. No texto do seu deseño curricular dice o seguinte: a expresión dramática é unha área educativa que utiliza o corpo, a voz, o tempo e o espacio para que o suxeito poida afrontar os dous polos da súa existencia, a expresión de si mesmo, das súas ideas, vivencias, sentimentos ou afectos e a comunicación co outro. A utilización de actividades teatrais polos pedagogos non é nada novo nin moito menos, e ao parecer xa na antigua Grecia, por referímonos só á cultura occidental, pois parece ser que xa moitos anos antes en China se facían prácticas deste tipo. Empregábanse xa xogos educativos para a formación do neno, pero nas devanditas palabras xustificativas que expresan sintéticamente as intencións e os obxectivos da actividade teatral no ámbito da educación, advírtese un espírito novo: o dereito á expresión de si mesmo, das súas ideas, vivencias, sentimentos ou afectos, non se lle recoñecía, nin siquera teóricamente, aos cativos ata hai ben pouco. Claro que outra cousa vai ser a práctica, porque aínda se segue a confundir a miúdo a educación con moralidade ou con imposicións. Segundo investigadores, a participación do neno no teatro, na danza ou nas manifestacións religiosas dábase xa en antigas civilizacións. Hai achados, como nos conta Signorelli,
de monecos articulados semellantes ás marionetas modernas, nas sepulturas de nenos exicios, gregos ou romanos que fan supor tales prácticas. Durante a Idade Media, os nenos e xoves asistían a solemnes representacións de misterios e moralidades, e poida que tamén participasen interpretando papéis axeitados a eles, como o de anxos, por exemplo. O teatro era utilizado como escola de costumes, tanto para nenos como para adultos, coa finalidade de dar bons exemplos, aunque sempre divertindo. Foi San Felipe Neri, segundo información proporcionada pola mencionada Signorelli, a que seguimos, o primeiro en apreciar o valor educativo do teatro, cos xesuítas que o incorporaron nos planos de estudios, creando unha tradición, potenciouse e estendeuse o seu uso con tal fin, con notable florecemento nos séculos XVI e XVII, porque o consideraban un excelente medio, e agora, comiñas, ábrense comiñas, para desenvolver sentimentos no corazón dos alumnos, para poñer diante dos seus ollos o asiduo exemplo da constancia e do valor que exixe a virtude e para inspirarlles o desagrado polos vicios e fortalecer a súa educación religiosa e social. Péchanse as comiñas. Na ratio Studiorum, que non tardou en aparecer, determinaban que o argumento, comiñas, sexa sagrado e piadoso, nada se lle intercale que non sexa latino e decoroso, e non se introduzan nel personaxes ou vestimentas femininas. Aquí remata a cita. Esta práctica formativa dos xesuítas estendeuse con eles polo planeta, e as regras xerais fóronse engadindo modificacións polas diferentes congregacións segundo as características propias de cada país e de cada época. Tiñan a creencia de que a traxedia había de favorecer as boas costumes, polo que extraían os motivos das Sagradas Escrituras ou de libros de carácter religioso. As comedias non foron moi representadas nos seus centros, xa que a causa das bufonerías propias, cito textualmente, deste xénero, pouco compatible coa educación piadosa e liberal da xuventude, e que pode prexudicar facilmente a pureza do seu corazón. Remata aquí a cita. En xeral, os xesuítas rexeitaban os argumentos cómicos para que os nenos non aprendesen modais, costumes e bromas propias dos criados. Co exercicio escénico, procuraban sempre que se sacase unha ensinanza moral e social. Todos os alumnos eran espectadores, mais só uns escollidos, os máis brillantes nas outras disciplinas, merecían a honra de poder subir ao escenario. Isto realmente non durou hasta moi pouco. No meu colexio, que foi a Salle de Santiago de Compostela, só podían facer teatro os que tiñan boas notas, os demais non podían ter acceso. Xamos que realmente os xesuítas, o seu espírito perdurou, e penso que aínda sigue perdurar, porque non hai moito, montei uns espectáculos tamén nun colexio compostelano, noutro, non o meu, porque o meu realmente non me apetecía volver. E ali non facían teatro os de boas notas, pero si facían os que podían pagar esa clase. O sea que tamén é outro xeito de selección. Bueno, pero nas prácticas escénicas debía de haber, que facían os xesuítas, debía de haber realmente algo máis, porque foron, vou a resumir un poquinho porque senón vamos a extender, senón realmente non se comprende ben que foran censurados pola Iglesia. Eu penso de que foi motivo de que eles utilizaban tamén para estender o seu poder, que chegou, como sabedes, chegou a ser moito, e que durou hasta que foron expulsados. Con eso decaeu a práctica do teatro, que tivo moitísima influencia, como por exemplo nas artes, nas demais artes, especialmente na escultura e na arquitectura. No barroco,
no barroco é realmente a arte teatral por excelencia. Entonces, hai moitas técnicas que son imitando os efectos teatrais, como por exemplo nos retablos. Vanse contando diversas escenas bíblicas ou da vida de Jesus Cristo ou de santos, de forma moi teatral, sempre con composicións e dos. Incluso hai un retablo barroco na cidade de Praga que é xiratorio, ten 4 partes e según van xirando. Isto recorda tamén os escenarios xiratorios que houve e aínda hai hoxe en día, quizá menos polo, digamos, solamente grandes teatros poden contar con eses medios. Outra técnica é a do claroscuro. Acentuaban a expresión dramática co xogo da luz, buscando o efecto do claroscuro. Igual que na imaxinería, que aquí se pode ver moi ben se coñecedes os retablos de Gregorio Fernández, por exemplo, un magnífico escultor da nosa terra. Non sei se os rostros destas obras, igual que da maioría dos barrocos, se vos fixades ben, a veces parecen máscaras, están sempre expresando tal dramatismo e tal patetismo, parecen realmente máscaras, e porque realmente tiñan moita influencia do teatro, e aí ese parecido. No século XIX, non sei se porque senón despois do retraso que provocado por min, se aínda perdemos aquí máis tempo, vamos a ver. No século XIX, decía Don Bosco, retomou o uso do teatro con fins educativos que principiaran os xesuítas, con parecidos criterios e orientación semellantes. Nos centros salesianos esta actividade ainda chegou hasta ben. O mesmo Don Bosco argallou un regulamento que debeu ter vixencia moito tempo. Nela alternábanse recomendacións de tipo moral e práctico. As primeiras, moi semellantes ás dos pioneiros, e as segundas, bastante razonables e lóxicas, que ben poderan servir para agora mesmo. Vou dicir algunhas, menos das que teño aquí escritas, para seguir avanzando, pero a título de curiosidade. A finalidade é regocixar, educar e instruir moralmente aos xovens. Segunda, preferiránse para actuar os de mellor conducta. Seguimos con, antes eran os de mellores notas, agora son os de boas condutas. Realmente sempre hai un tipo de selección. Procúrese que as composicións sexan amenas e actas para recrear e divertir, pero sempre instructivas, morales e breves. A mí isto parece moi importante e que aínda ten vixencia. Despois saberedes que, na miña experiencia, eu, sin coñecer isto, cheguei a elo, non sei se por intuición, se por qué, pero cheguei a que é moi importante que sexan breves, sobre todo breves, as obras ou xogos que se aborden dentro do ensino. Uns montaxes demasiado longos ou un xogo interminable, eso cansa e non ten un resultados de forma inmediata como realmente queremos. Evítense aquelas composicións que representen actos atroces. Serán suprimidas as expresións pouco cristianas e os vocábulos que ditos noutro lugar serían xulgados grosseiros ou demasiado vulgares. Que o director sexa riguroso en procurar vestiarios decentes e de pouco custo. Outra recomendación moi importante que
os actores que emitan a voz de forma non afectada, pronunciación clara, xesto desenvolto e decidido. Para min parece unha recomendación moi valiosa aínda hoxe en día. Porque hai unha certa tendencia para facer teatro en aprender técnicas e todo eso. Iso está moi ben para os que se vayan dedicar e para os que xa queiran ter unha labor importante neste, pero nas escolas a mí non me parece moi axeitado. Todos sabemos máis ou menos, aínda que fose de forma intuitiva, como se pode montar unha peciña ou como se pode procurar que les xoguen con ese teatro sin necesidades de grandes coñecimentos. Eu penso que, habendo un certo gusto e unha preocupación e teñen un sentido mínimo do espectáculo, o demais é todo ganas de traballar e nada máis. E os nenos realmente tampouco necesitan deso para nada, ao contrario. Poderías perxudicados e aparte que eles non se suxetan a esa disciplina dunha aprendizaxe técnica. Penso que o máis importante non é precisamente a espontaneidade e a frescura. Aquí é curioso tamén que entre o pensamento de Don Bosco, ademais de falar da santidade que podía favorecer todo eso, é que a última dicía, e por último atrae moitos mozos aos nosos colexios, o sea, que realmente tamén utilizaba como fin propagandístico o teatro. Dice, xa que durante as vacacións os alumnos relatan a parentes e amigos as alegrías das nosas casas. Bueno, así seguimos chegando aos nosos días. Coa República aquí retomáronse unhas ideas progresistas para a pedagogía que foron truncadas coa Guerra Civil e que significou un gran atraso e agora últimamente, polo que está visto, pois están incorporando estas prácticas educativas á escola. Pero tanto este acopla agora este. Sí. No, ese non é este. Que non sei que hai que facer neste caso. Sacámonos. Pero sigue. Hai que baixar. Pero tanto na escola como fora dela. O neno participa no teatro, ademais, como espectador, que é tamén, sin dúbida, moi importante de cara á súa formación e diversión. Acude a funcións teatrais xa representadas por outros nenos, xa por adultos, ideadas e montadas expresamente para ese público infantil. A súa intervención pasiva, físicamente, pero mentalmente activa, compre valorala axeitadamente. Do mesmo xeito que se ha de coidar a elección das pezas que se van representar, débese poñer especial esmero na elección dos espectáculos que se programen nos centros e os que se acuda cos alumnos. Non pode realmente haber nesto unha diverxencia. Se hai unha orientación clara que espectáculos conveñen ou llevan ben os alumnos, non me refiro a esas moralinas da que falábamos, sino de que os máis apropiados para eles en todos os aspectos, nos que se sintan a gusto e nos que poidan entender perfectamente, porque tamén agora recordo que no colexio da miña filla, cando tiña 8 anos, ela que sempre quixo ser actriz desde moi pequeniña e se subía a donde podía, unha tarima, unha banqueta e mesmo lle servía e recitaba e dicía cousas, pois chegoulle un momento a oportunidade de actuar. Alá tuvemos que ir, lóxicamente, un mes antes estuvo nos dicindo todos os días que teñamos que ir a ver a escola que iba a actuar. Realmente tuvemos que deixar outras cousas para xa sabedes, como ocurre, tuvemos que asistir, aínda que non era unha hora laborable totalmente. E cal foi a nosa sorpresa cando aparecenos representando unha obra na que era unha familia con un velliño e que se pasaron ali uns minutos que duraba, que non era moito, certamente,
pero pasábanse falando de si metían o velleño no asilo ou non o metían no asilo. Realmente, a min non me pareceu moi afortunada a elección desa obra, que creo que era argentina, E entón, claro, os nenos, lóxicamente, con aquela aburría niño non lle interesaban, únicamente estaban pendientes porque actuaban uns compañeros e iso, que despois non lle interesou nada, e aos maiores tampouco, en absoluto. Ao contrario, vémonos que estaban ali máis ben sufrindo que divertíndose, que realmente unha das condicións primeiras que debe de haber no teatro. As características que debe reunir este teatro sabémoslas todos, xa realmente por intuición. Pode haber equivocacións, pero todos sabemos que debe de haber, que debe ter unha certa calidade mínima. Non pode ser un produto feito de calquera maneira, senón que se ve por aí bastante. Non me refiro ao que se faga na escola, senón ao que se ofrece por aí por determinados grupos. Non moitos, certamente, pero hainos que pensan, como é un espectáculo para nenos, dicen que lles vale calquera cousa. O cal é totalmente error. Hai estudiosos que opinan que os temas que interesan son os mesmos que os dos adultos, sempre que se lles presente e traten conforme á mentalidade infantil. Eu non comparto en absoluto esta opinión. Eu penso de que os nenos teñen o seu mundo que é distinto aos adultos. Hasta chegar á adolescencia, os nenos admiten moi ben, sabemos todos, as cousas fantásticas, imaginativas, realmente é un magnífico recurso porque os estimula moito. O problemático é no comezo da adolescencia. A partir de aí, xa realmente eu non sei que tipo de obras, que non hai moitas, pero é moi complexo xa falar deso. Aí hai que os xa non teñen outros intereses, realmente queren ser adultos, moitos antes del tempo, rechazan moitas cousas que serían ser da súa idade, pero rechazan, e moito máis aínda se lles cheira algo infantil, xa non se considera menos. Entón, claro, esas son as edades difíciles para eles e difíciles para os que temos que convivir con eles e educados, como ben sabedes. Entón, eu penso de que realmente a diferencia de los espectáculos para os mozos non deben de ser moi distintas das dos adultos. Claro, hai que ter en conta de que se eles se poidan situar de alguma maneira, se podan situar e se podan contextualizar, porque claro, os nenos podese mandar ler o Quixote. Eu non o mandaría, porque eu era nenos, xa adolescente, eu realmente non lles mandaría, porque primeramente non o poden. Segundo, todo é demasiado longo e teño que se cansaría, por moito, sobre todo pensar. Pero non é difícil que eles se contextualicen, teñen que saber, non saben como era a vida nas épocas, e é fundamental situarse na época para poder entender un pouco. Entón, ler os clásicos é fantástico e pero a partir xa dunha determinada época. Ben, eu vin que está, por exemplo, traducido no Soter Blanco, para xovens está traducido unha obra de Kafka, a mí tampouco me parece moi afortunada a selección, porque é unha obra moi dura, que pode, en vez de chegar a lectura, pode bastar. É moi posible que a dos ou a tres gusto de você descarga moi salir, cuando dentro para un que sempre hai alguna rata de biblioteca que lee, que ten lecturas xa de moi dominio, pero realmente non é iso o que nos debe orientar, ese que lea todas as cousas. O teatro escolar ha de ser considerado, en primeiro lugar, como unha actividade fundamentalmente lúdica. A práctica do xogo, o corpo e a mente, como moi ben ten observado Moel, os nenos atópanse activos e estimulados. O
xogo está asociado co desenvolvemento xeral e coa maduración. O ser que xoga está máis capacitado para obter información, coñecemento, destrezas e comprensión. Non só proporciona diversión e placer, sino que favorece a creatividade, a fortaleza emocional e a estabilidade. Estimula, axuda a concentración, motiva. Xogo e inteligencia, ao parecer, están directamente relacionados. Os animais con maior función son precisamente os máis brincadores. O xogo é, por conseguinte, unha necesidade para o neno. Sen el non acadaría un desenvolvemento psicológico xeral. E do simple xogo, o xogo dramático queda en paso. O neno, cando enreda, tende naturalmente á dramatización, isto é, a satisfacer as súas necesidades de facer todo moi vivo e persoal e de estar corporalmente activo. Mentre xoga, exercita a capacidade de mímese e establece relacións cos compañeiros, colabora en algo común a todos, hai intercambios, comparte experiencias, pero o xogo dramático non é teatro, ainda que constitui un magnífico inicio. O paso do xogo dramático ao teatro resulta tan natural como o xogo simple, o xogo dramático. O neno, para interpretar un personaxe, precisa desdobrarse, facer o papel de outro. O desdobramento, lóxicamente, cambia o punto de vista, algo moi importante no teatro. Cousa que lle facilita poñerse no lugar do demais, antes sen perder a súa personalidade, cousa que incluso reacciona. O profesor, no seu papel de suxeridor e coordinador, ha de procurar sempre unha clara tendencia ao fomento da creatividade e da autenticidade. Elementos consustanciais a toda a arte. Non é cousa fácil, desde logo, nin se vai crear algo cada vez que se ensaie unha peza que suba a un escenario. Pero debe ter sempre como meta que nos hagan algo novo, distinto, algo propio deles mesmos. Debe haber un gusto. El teatro non consiste en copiar ou plagiar. Yo sei que pedirle moito a menos, pero eu digo que orientemos por aí. Porque os nenos que se deixan, eles van a lo fácil. Eles van imitar o que ven na televisión. E non se trata deso, sino en todo o contrario, penso eu. Non se trata de repetir mecánicamente as consabidas fórmulas. Uns están máis capacitados que outros e teñen maior facilidade, pero todos podemos crear. Isto creo que tamén é unha idea moi importante. Todos podemos crear. Está mitificado de que a creación solo é duns elexidos, dos que se llaman artistas eles mesmos, e van por aí deso que eles creen que son. Pero todos podemos crear, en maior ou menor medida, uns con maior ou menor fortuna. E todos podemos interpretar, uns mellor e outros peor. Pero todos, pero sobre todo os nenos a chegar a esas edades críticas, teñen sempre todo frescura e espontaneidade. Uns terán mellor ou peor voz, emplearán mellor ou peor xesto, pero todos os nenos poden crear algo. Igual que penso que todos os adultos, o que pasa é que uns practican e outros non. Por eso, o profesor debe favorecer, incitar, suxerir, pero non dirixir demasiado, para que os nenos acaben respondendo espontaneamente de forma creativa, pero sinxela. O neno tamén pode ser autor das súas pezas, pode representar pezas escritas por outros, ou ben poden crearles eles de forma individual ou colectiva. Daí o mestre tamén ten un importante labor, tamén pode encauzalos por aí, e realmente son moi ingeniosos moitas veces e crean cousas fantásticas. Eu teño visto algún espectáculo ali en Santiago, e hai unha profesora que se preocupa moito por estes temas, a creación plástica e a creación dramática, e que penso que o enfoca moi ben. Ela estimulaos constantemente.
e logo, pois, fai que eles mesmos construyan todo e que eles se sintan importantes, porque nos traballos de tipo colectivo e o teatro é moi importante, xa foi dito aquí, esa colaboración en equipo, é importante integralos a todos, e todos teñen o seu papel. Uns poden interpretar se non queren interpretados ou non hai sitio para todos, poden diseñar os figuríns, poden construir máscaras, decorados, etc., que eu recomendo que se fagan con esos produtos que moitas veces tiramos ao lixo, como caixas de cartón, etc., bolsas, todo o material moi, digamos, económico, pódese tirar moi bo rendimento. Non se trata de facer cousa luxosa ni nada, senón todo o contrario. O importante é a imaginación, non son esos medios. Entón, por eso é importante o neno que se sinta útil e que se sinta integrado nese espectáculo que se prepara, ou nesa pequena obriña, ainda que se pode incluso ensayar e representar en 2 ou 3 días. Tampouco ten por que ser moito, non depende das edades. Entonces, fixadeo da importancia de que un neno, cando se dá conta de que el igual participa dicindo unha sola palabra, outros teñen un gran parlamento, unha sola palabra, pero sabe que a función falla se el non di esa palabra, ou non abro o telón a tempo, ou non clavo ben o decorado, que poden participar en todo ese tipo de cousas. Eu penso de que o importante é fomentar esta colaboración en equipo e quitarlles todo o que poda haber e o que os empuxe a sociedade, que é a competitividade. Aquí non debe de haber competitividade nese tipo. Cando lógicamente no teatro transmítense unha serie de ideas, non? E aquí non va, xa antes falei adrede das, digamos, dos fins moralizantes que non debe ter nunca, pero tampouco ser que digan auténticas barbaridades. O sea, unha obra debe de decir algo que seña transmitirlo de forma directa ou indirecta, algo que estea de acorde con, non sei, con as ideas, digamos, de tipo democrático ou razonables, que dignifiquen a persoa. O sea, que un estea en contra de moralidades non quere dicir que estea a favor de que se digan e se fagan disparates, como se utiliza moitas veces, por exemplo, as televisións e outros medios de comunicación pensan de que en nome da liberdade de expresión se pode facer o que a un lle dé a gana, sin ter en conta e sin respetar a persona. E non se trata de eso. Por lo tanto, xa para resumir un pouco, penso que todo espectáculo debería ser un exercicio de imaginación, sen a cal dificilmente existe o acto creativo e, polo tanto, o feito artístico. Con imaginación non quero dicir fantasía desatada, nin ocurrencias desordenadas, nin moito menos efectismos fantásticos, etc. Con imaginación trato de referirme a solucións orixinais, fora do común, dadas coherentemente dentro da montaxe. A veces, o máis sinxelo e claro, dito ou feito dunha forma especial, ven a ser o máis efectivo, orixinal e expresivo. O sea, outra idea que me parece moi importante é a sinxeleza, a claridade. Non nos compliquemos as cousas, non busquemos máis confusión. Todos os grandes autores pretenden eso, uns consígueno ou non, pero realmente pretenden eso. Logo aquí falaba un pouco da miña experiencia, sobre todo como autor, que non vou ler porque xa sería estenderme demasiado, pero sí referirme a algunhas peciñas do meu libro Brinquemos o teatro, por exemplo, a segunda, que é Miraxes, que é algo moi simple e sinxero e que é un modelo máis do que se pode facer.
O sea, a partir desa suxiren, pode dar bastantes ideas. Aí poden intervir todos os nenos da clase. Os nenos moi pequenos, de 4 anos, 5 anos. Xúntanse en grupo e non teñen máis que cantar. Cantar e coordinar uns movimentos moi simples, moi sinxelos. A canción pode axudarnos e pódense marcar os ritmos. Porque a esa idade non creo que seña, vostedes máis experiencia, pero non creo que seña moi fácil coordinarlos. E entón aquí esta obriña consiste de que todos ao mesmo tempo forman primeiramente un capuro dunha flor, siguen cantando e ábrense todos xuntos, xogan un pouco co corpo, ábrese a flor e forman a flor. Aquí, se van vestidos de coloríns ou así, pois son esenciales, pode ser incluso a meter vistos. Por unha parte, poden estar vestidos con algo de verde e por outra de colores, e ao abrirse aparecen os colores. Logo, esos metamorfoseanse en esa flor nun paxariño. Siguen cantando e o paxariño fai que voa ou move o peteiro. Este paxariño despois pasa a ser un cabalo e igualmente pode moverse, pode trotar e eles poden rinchar. Sabedes, un xogos bastante simple e que dá lugar a que participen todos. Algo, volvo a recalcalo, para min moi importante. Outra peciña tamén moi semellante é o barquiño, que está inspirada nunha canción, está inspirada a adrede, e a máis é unha canción coñecida, para ver que de cancións, que hai tamén cancións ou poemas así que se poden dramatizar fácilmente. Este é un barquiño que forman os nenos tamén co seu corpo, mientras cantas forman un barquiño, e outros nenos forman con un certo movimento as ondas do mar. Entón o barquiño vaise chegando ao mar, pero como lle ten medo, e así está durante un pequeno tempo, pero como que acaba dicindo que se iba a marear e rematar. Son xogos moi simples. Hai outro máis, xa algo máis complicada, que viaxe en tren. Aquí tamén é o xogo do tren, fano todos os nenos, non teñen máis que colocarse en ringueiro do outro, collerse pola cintura e imitar o ruido do tren. E este é un xogo que fan eles espontaneamente na casa, na rúa ou por aí. Ou facíase, non sei agora, porque xa neste sentido do xogo xa cambiou moito nestes tempos. E entón, con ese xogo, pois xa hai algún personaxe cunha mínima psicología, e entón hai moi pouco diálogo, e entón este tren que se move libremente e de forma fantástica, tanto chega ao deserto como á selva como ao polo norte, e nesos sitios atópase con algúns personaxes que son animais, tamén representados por nenos. O sea, tamén xa se vai complicando a cousa, entón xa é un neno individual que representa a unha fera, a un coello ou algúns pingüinos no polo norte, coa que acaban xogando, acaban os pingüinos e o tren e acaban xogando a roda. Xa ves, tamén é unha cousa moi sinxela. Aquí hai un xogo co tempo, tamén outro concepto importante dentro do teatro, a parte do espacio que se trata na obra, aquí o espacio, a escenografía é verbal. En calquer sitio se pode representar, non é necesario ningún decorado. A escenografía o decorado é verbal. Se eles din, non recordo como é, pero estamos no deserto, fai calor e todo eso, os nenos xa se sitúan perfectamente no deserto, saben que están no deserto, porque incluso xa é un xogo moi deles tamén. Entón aquí hai uns cambios moi rápidos de espacio, porque se xoga co tempo. En cuestión de segundos pódese pasar dunhas montañas polos Alpes ou así, que o tren cruza algún túnel e pode aparecer ao pouco tempo no polo norte. Hai un xogo, como vedes, co tempo tamén que é moi importante na literatura
e no teatro igual que no cine. Está baseado un pouco tamén nese tipo de xogo que os nenos, o sea, por exemplo, os nenos xogan sempre desta forma co espacio e co tempo. O xogo deles está baseado fundamentalmente na convención teatral, algo moi importante e que usa moito o teatro moderno, a partir, sobre todo, de Artaud e Brecht, porque se inspiraron moito no teatro oriental. O teatro oriental isto ben usado desde moi sempre. Aquí a convención pois sempre se lle escapou un pouco. Pero hoxe en día no teatro moderno úsase moito. Pero é iso que utilizan os nenos espontaneamente. Un neno se un neno pon unha man con a forma de pouta de cera, se lle fai isto cara outro neno respóndelle como se fora unha cera. Non lle deixes, entra no xogo rapidamente. Eles teñen esa gran capacidade. Se un neno dispara e dispara a outro, como fan con moita frecuencia de pasear, se dispara a outro neno reacciona ou dicíndolle que non lle deu, esquivando a bala, ou ben tirando o chan e facendo o morto. Dadevos conta de que eles fan teatro xa espontaneamente, porque isto é teatro, non é outra cosa, é puro teatro. E os seus xogos van moito por aí. Bueno, e logo agora, para rematar, vou facer únicamente falar un pouco de algo tamén que me parece moi importante no teatro e que a efectos prácticos que se debe de ter moi en conta. O concepto de estilización. A estilización, como sabedes, é representar a realidade únicamente co sustancial, co importante. E isto en teatro é básico, é esencial. Igual que nas demais artes, pero no teatro especialmente. Non se pode dar todo, non se pode, de mesma forma que o que conta un conto non pode contar todo, conta o que lle convén. Para o efecto sorpresa, xoga con eso. E conta no momento que lle convén, pero conta únicamente o que lle parece esencial. Dice, un señor saiu de Santiago e averiouse o coche e chegou tarde a Ferrol. Que me pasou a min esta tarde? E non conta máis pormenores. Con eso xa vai directamente ao asunto. Isto no teatro é moi importante. Isto hai que aplicalo no diálogo, na interpretación, nos xestos, nos decorados. Non hai que poñer aí un gran decorado. A veces basta con un simple apunte.